E a Xosé, sobre todo a Xosé, porque ten, bueno, como podedes ver, ten unha obra fermosísima e ademais xa non é só algo visual, sino que detrás de todos estos cuadros hai múltiples historias. E hoxe vamos a intentar contar algunha delas, pero pola man dos seus patróns. Pero, bueno, de todo isto vos vai a falar Xosé, eu simplemente vos agradezco que vos acercarades aquí, que podedes volver en calquer outro momento para vela con máis calma, temos reproduccións, por se queredes levar algunha delas. E, bueno, se queredes ver noutro momento con máis calma, eu tamén vos podo falar un pouco o que estoupa, o que pretendemos facer con o noso traballo. E, nada, adiante, avante, como dicir. Aquí vos deixo con Xosé, vale? Bueno, pois, gracias a todos por estar aquí. Supoño que moitos de vos quedades sorprendidos porque de repente aparecera un mariñeiro que se ponga a pintar barcos, pero bueno, se vos digo a verdade, se vos enseño as miñas libretas de cando era pequeno, cando estaba estudiando no bachillerato, na parte final aparecen barcos e barcos e barcos. E bueno, a idea de volver a pintar e volver a revivir barcos que xa non existen, sobre todo barcos da Costa da Morte, míticos, como por exemplo é o do señor Olegario, o Jordi, ven un pouco de casualidade desto que non sabes que regalarlle a compañeira pois no seu día de cumpleanos e dicir, bueno, pois voume volver a poñer a pintar. Me puxen a pintar e non parei. Empecé pintando baleas, porque me acordo a primeira vez que embarquei no barco de meu tío Ico, que está ali, un barquiño pequeno que se chama Dos Hermanas, que eu quería ir non a ver o que pescaban, como pescaban as centolas, os pintos e maragotas, sino que quería ver as roaxes. O tema dos cetáceos é un tema que a verdad que me conmove moito como viven e todo o que pasou durante todos estes séculos, pero non para de sorprenderme a súa beleza. E despois revivir pois pequenas historias destes barcos que aparecen aquí, que como xa vos digo, moitos deles non existen, outros sí. Isto forma parte de un libro que espero que este finalizado a finales de ano, que se vai chamar Nación Mar, un libro donde van a aparecer moitos barcos da Costa da Morte, barcos daqui con esas proas, estas proas míticas da Tilleira, ou esas proas míticas tamén do Freixo, non? Bueno, para empezar a presentación esta, vou chamar a distintos patróns que hai aquí, van a falar un pouquiño dos seus barcos, e vos vou explicar tamén un pouco, sobre todo, pois, detalles das láminas, pero antes vou ler un texto pequeno, o que vou acompañar con música de Vangelis, que sempre está de banda sonora no meu barco, cando vamos navegando. E vos vou falar de unha cousa que aprendi de Manolo Rivas, do gran escritor Manolo Rivas, que é 21 gramos. 21 gramos que aparece neste texto o que deixamos de pesar tan pronto morremos. Morremos e o noso corpo deixa de pesar 21 gramos. Sobrevivir, renacer das cinzas, emerxer do naufraxio, aspirar nos pulmóns todo o aire do mundo, recolocar no seu espazo as cadernas, os clavos, todas as madeiras que compoñen a columna, o esqueleto, voltar ao corpo o peso da alma, 21 gramos de formas, de fasquías, de proas que saben do impacto mortal, espiráculos que de novo cuspen no horizonte toda a esperanza da vida. Morreu para sempre o carpinteiro de Ribeira de Cee, Pedro da Montañesa, non para min, que teño nas súas mans toda a súa obra viva e todas as liñas de flotación dos seus navíos. Surcarán algunha vez as esquilmadas baleas francas a nosa pupila. Veremos os cachalotes emerxer do abismo como un gran kraken entre os seus cairos. Cantas veces lle teremos que pedir perdón ao mar, a todos os deuses que arponeamos. Eu coñecín de preto a fábrica dos soños, as gradas da Xícar, onde dúcias de homes construían un ser. Vai a quilla, van as costelas, vai a pel, que ten a obra viva dun navío no seu interior
senón o mesmo corazón dos cetáceos. Eu vin construir grandes baleas azuis, grandes ibartes que abrían as súas aletas ás o primeiro contacto ca agua na botadura. Vinas adentrarse no mar nación dos cetáceos, nación de todos os racús, botes, lanchas seiteiras, dornas, pesqueiros construídos con todo o amor, porque o amor os devorou. Velaquí a vida segreda dos meus soños, as imaxes que pasan pola miña memoria cada noite. Nació un mar, renacer do esquecemento, viaxar dende a fecundación do óvulo, dende a primeira quilla asentada nos picadeiros ata hoxe. Nós, que non sabemos máis que o que levamos aprendido, fican nestas acuarelas as metamorfoses da vida, o surrealismo que se agocha no inconsciente a revive. Vivo rodeado de centos de cetáceos que aínda non saben que un día a tapa da bodega de proa será o seu esperáculo. Gracias. Ahora, si pode vir hasta aquí, pues, por exemplo, o señor Maño, para empezar. Onde está o señor Maño? A ver. Eu non sei se sabedes o que son 86 anos ben levados. Máis, 88, casi 90. A ver, o ano pasado veu comigo nun barquiño que teño en Cepa a facer actos culturais, o Cántiga de Leviatán, e tan pronto embarcou no meu bote e dixo, aparta dai, e me colleu os remos. Con iso vos digo todo. Bueno, este home era o propietario deste barco que dicen aquí, o Espíritu Margarita del Mar, un barco construído no Freixo. Que ano? En que ano foi construído? Construído, pois este barco foi do... Fixemos o primeiro barco no 57. No 57 fomos... Fala yo por Fala máis alto, Maño, aí un pouco. No 57. Tivemos 19 anos e fixemos este, Margarita. Así que foi feito, botei aos 59. Botamos 19 máis, suman... 78. No 78. Bueno, decirvos que este barco, cando ia ás procesións do Carmen, había uns concursos, creo que eran patrocinados pola marca de pinturas de patente Gel. Sí, que levaba, ese era o comandante de Marina. Sí, non? Este barco era o que levaba o premio de todos os barcos da comarca, do ben cuidadiño que estaba. Era un barco que se podía comer a sopa na máquina, non? Con alfombras e todo. Bueno, o barco cando vendeches e foi para lá, rompiuxe o corazón, non? Home, pois sí. Si, pero fui cerquiña, que fui para cá de barcos. Fui para de barcos, sí. Fui para cá de barcos. Sí. E depois marchou para Viveiro, non? Non, para Viveiro fui a Margarita. O barco que eu estou falando de Margarita. Margarita, sí. Para Margarita... Sí. Aquilo era para José. Sí, non. Tiña os portillos de quen eran aqueles portillos? Os portillos aqueles de bronce. Sabe yo. Eran do Oriente. Sí, non. Un barco de caza que fui na costa de Sí. Bueno, cantos bogavantes colleches ali no Carromeiro? Pois collemos algúns. Sí. Collemos algúns. E chegamos a Fisterra unha vez. Estaba ao final de Lucho, a mojar. E vimos de Caixa, de Bregante. E dixo, este non Bregante son do Carromeiro. Porque viña manchados de óxido. Dos cascos que hai ali. Para asunto... Algún anécdota que nos quieras contar do Margarita, así que se che pase pola cabeza, que digas ti, investistes algunha vez? Pois sí, sí. Pero investimos dentro baixo da Luchón. Aí sí, ali te... Resulta que nós, o motor, reparado, o motor que levou. Resulta que era o mesmo motor, pero tiña máis diámetro de camisa. E resulta que se lle puxeron as camisas, que fío de mencos de brazo, o mecánico de brazo, e non se deu conta desto, porque tiña que pedir as camisas polo número do motor. Que pasou? Que apretou as camisas, apretou, e rebentou as camisas. E todos de canto vieron as camisas, pagamos o barco.
e moramos no barco. E de morar no barco de cá, había un poquinho de vento, ali un barquinho pequeniño, damos un remorque, e botamos ali nas pedras. Sí. E temos que flotalo, temos que pois llevamos todo por baixo na barriga, hasta encher o mar, e logo levantamos, flotamos, e non pasou nada, pero foi un derrosto. Sí. Foi un derrosto grande. Bueno, hai unha nómina aquí, esta, lancha aceiteira, que precisamente lle puxen de nome Maño Pindo, porque este home que vedes aquí é, creo que, o último tripulante que queda de toda a Costa da Morte que tivo en propiedade unha lancha aceiteira. A ver, sempre que falamos de embarcacións tradicionais vamos directamente a Dorna, os galeóns, pero que na Costa da Morte dornas apenas existían. As dornas son embarcacións máis ben de rías baixas. Na Costa da Morte as embarcacións que existían eran as lanchas aceiteiras ou lanchas de relinga, tamén que se chamaban polo tipo de vela, non? Bueno, pois, falando con xente, que pouca xente se acorda xa das lanchas aceiteiras. No ano 1900 había en Galiza casi 8.000 lanchas aceiteiras, porque a arte que predominaba todas as rías era a arte do xeito. E fago ahora un paréntesis, a cota do arte do xeito deste ano son 38 toneladas para toda Galicia. Imaginade como vai rotando o mundo e como vai decaendo este mundo da pesca, non? 38 toneladas para todos os barcos que quedan do xeito. Bueno, pois, foi alucinante atoparme con ele que me contara todo eso, porque na súa casa ten a maqueta dunha lancha aceiteira, me estuvo explicando pois todas esas palabras que eu descoñecía e sobre todo a posición. 3 posicións que hai, non? Como se chaman as posicións? A posición de mallete era, non? Sí, bueno, esas son pesas que levan no palo. Sí, pavo en posición de mallete. Sí, sí, sí. O mollete vai aquí, aguantando o palo para atrás. Efectos facía o mollete. E cando había moito vento, sacabas o mollete, isto viña todo para atrás. Por que? Para cambiar o vento. Que era moito vento, co mollete, que se facía? Corría así, os risos que levaba aquí marcados, corrían os risos, navegábase con risos. Que había moito vento, corríase os risos. O que pasa é que hai xente aquí que igual non sabe tampouco ni siquiera o que son os rizos. As velas, non sei se vos fixaste desas velas, teñen unha especie de cabiños colgando. Cando hai muitísimo vento, o que fai a xente amarrar estes rizos na verga para que haya menos superficie bélica, non? Risar, vamos a facer uns risos. Non na verga, amarranse abaixo. Bueno, sí, tamén depende do tipo de embarcación, sí. E as posicións eran, porque eu quedei impresionado con esas palabras, non? Era a posición de tilla, era cando estaba o pau apoiado, e despois había outra posición, que era a posición de candela. A candela era dereito, cando había pouco vento. E a posición outra era de mallete, non? Sí. Bueno, pois, esta lancha aceiteira, por exemplo, ten unha historia curiosa. Para facer meu cos planos desta lancha aceiteira, chamei a un carpinteiro de Ribeira que hai en Boiro, Xerardo Piñanes, porque el construiu unha lancha aceiteira seguindo os planos de antropólogo sueco que nos anos 60 fixo un traballo de recopilación de datos aquí na Galiza. Fixadevos a que punto chega o noso exterminio, que a nosa cultura mariñeira, sobre todo tradicional, que non queda absolutamente lancha aceiteira ninguna. A derradeira atoparon no ano 91 soterrada nun areal de Caldebarcos. Viñeron uns alumnos dunha escola de Marín, a levaron e ahora mesmo está en Bueu, no Museo Masó de Bueu, unha lancha que se chamaba Marina, que creo que a coñecestes ti, non? A Marina, estuveches traballando con ela. Fixadevos o que vos digo, este é un documento histórico, porque esa lancha está alá, este home estuvo traballando o carón de esa lancha. Sí, con Pepe vamos a falar ahora. Bueno, pois aquí tendes un auténtico lobo de mar dos poucos que quedan respetuoso co mar. Estou seguro que se lle dan as chaves do meu barco o primeiro billar, que xa me dixo, saca de aí que vou ver. Bueno, Maño, pois nada. Para.
señor Maño, un poema que lle teño que dedicar. Escoita o que di este poema, porque este poema é precisamente todo o corpo do señor Maño. Eu creo que son humano reconvertido e sinto que en algún momento sofrín transfusión oceánica, porque este sangue do meu corpo non é sangue, é auga salgada. Sinto tamén que sofrín metamorfose. Non é narizo meu, senón proa, non son brazos os meus, senón amuras. As miñas costelas, cadernas, todo en min forma un esquelete naval. Esta barriga que se afunde no mar e a estabilidade das ondas de costado. Son home, son barco, son tantas cousas. Eu creo que son árbore, porque sempre me chove, sempre me venta, sempre me dá o sol. Tamén creo que son pasaro, porque os peixes venme voar entre as ondas. Subo, baixo, fago siluetas acrobáticas ou simplemente borraxo. Así me ven, un pasaro voando no océano. Miran cara arriba, e estou coa proa, as amoras, a popa. Eu son mariñeiro, e o mar mollame a alma, salinízame e golpea o meu corazón. Eu non podo facer máis nada senón ser árbore, ser barco, ser pasaro. Non podo facer nada porque mariñeiro son. Grazas. Aquí tendes ao patrón científico, diría eu, destas son irrepetibles. Vamos a contar unha historia que vos habéis con Maño. Maño está a contar a mañana. Maño vai do Poilón, nos va a terra, vengo máis comigo. Os anos, que sei que nos venía, a todos os días de Maño. Andamos a pescar un día, íbamos a la Carabellán, na viadera de noite, unha orrestada de caballo, en un barco que estaba feito de andorre xa, que tiña moi machacadas, así, agua por cubierta. Este home era tan curioso, estaba na máquina, trouxe unha colchoneta blanca e puxo por debaixo da máquina. E a máquina asombrou toda. Parecía aquilo, limpiou a máquina, e aquele día había moito vento e o barco faciaba por cubierta, cando estaba moi golpeado, o barco me traballei moito, estaba feito unha andurria. A dona Toriña chama, Pepe, de noite, as 4 da mañá sería. Eu aquí va un pouco fondo, que pasa aquí? Mira, claro, a agua por riba da colchoneta, cheo de grasa, tranquilo, metí a bomba eléctrica, sacan a agua, e avante, outra vez proba de llano, de riba. Pero por onde vas? O mar. Onde estás todo? Eu sei meu barco, vou para o médico, o barco vai para o cierro, eu vou para o médico. Levo para o médico. Era hostia. Moi curioso, moi curioso. Bueno, aquí está o seu barco. O seu barco tan especial que decidín facerlle unha metamorfosis doble. En que o convertín? Non sei ser un mero, porque aí onde vente este home é o home que andaba detrás dos meros. Cantos meros chegases a pescar? Per miles de kilos o día, non? A ver, eu cando andaba aquí... Todo o día de miles de kilos, sí. Cando andaba aquí o mar en... O día que máis pesquei foi, bueno, estamos falando dos 66, non era no San Pedro, un barco que tiña 36 cabalos, era a altura de cerca da frontera portuguesa, chegou un barco de marín que había parado nun casco, xa me conocía un foral que era un barquinho de... que andaba por aquí a secar un barco de vapor, estamos falando dos 66. Chamou por digo, tiña telefonía, xa da casa, chamou por telefonía, aí cheguei que un casco con 7 ou 8 metros liado no aparello, e joder, xa estaba pescando lá a Toriñán, en Patela, con a sardiña avante, toda a noite, navegando, chegamos ali, onde tiñamos unha vela, chegamos ali aquele día, cargamos o pan, non sei o que lle, 2.000 kilos, 2.500 kilos, que entramos en Vigo, pero había charracos de carallo, claro, ese barco, igual levaba 100 anos no mar, e claro, 100 anos o mero, o se mete ali, que claro, pois salimos daqui para fora, o mero está metido no barco, porque salimos daqui para fora, de terra hacia fora, vai baixando o mar, pero 20 km, 30, bueno, que son 20 millas con máximo 8 millas, aí está o cantil, que chaman cantil, que aí é o final da plataforma continental. Esa é unha zona de arena, casi hai 10 ou 15 millas, todo é arena, norte de Europa, sur de Europa, pasa aquí, será moita plataforma. Entón, como todo é arena, calquer objeto que hai aí na arena, esa é unha furada por peixes, aí se meten os meros, os povos, os badexos, hai vida. Vos en medio dun desierto hai un árbol, está cheo de vida, no mar pasa igual. Meros tamén non sai na pedra, pero no casco, que se meta no casco, hasta que os colles prácticamente non sabe. Porque eu logo cando dixo o día que fun ali, aquilo que damos 66, me llevaron 30-40 kilos, había máis de 4 kilos, 5, pero 20-30 kilos, había cada bicharraco de carallo. Pero con leva 100 anos, se barco no fondo, seguramente, 50 100 anos que era o mercado, se for ao fondo ali. E, bueno, depois foi
suyo, digo, a ver se pasa, depois coñe, vai, menos, pero bueno, aquele día coñe, cargamos o barco, chegamos a viejo ali, a barquinha pequeno, todo mundo mirando para nós, e o cargado de menos, e este barco... Bueno, eu me acordo cando traballaba aquí en Corcubión que era o barco non había plaza nunca, porque era un barco de pescar sempre, tiña plaza fija. E bueno, aquí vedes que este tempo por redonda, e claro, hai un cambio, por qué? Porque fixeches unha metamorfosis real. Esa outra vez no canto con redes a Xuliana, e xa a redes pesaba moito o barco, tiña pouca, entón xa abrí o barco, tiña máis, jodido o barco, porque este barco é moi mariñeiro, cando iba de muro todo o tempo, deitaba o barco e volvía, pero despois con pouco cuadrado, o cabrón deitaba metía proa no mar, a vir para arriba, xa lle costaba traballo, xa lle podía o barco, xa estaba cojonado con este barco, e lle podía o barco. E o tema de que se chamase Jordi foi por azar, non? Este barco que eu comprei, daquela xa foi tan solo, bueno, 79, 80, non había, xa estaba restringido o papel, non podía ser un barco, había que despasar un barco, entón eu comprei os papeles na capitanía de Camariñas. Ali tiña o nome. Que pasa? Que estes barcos eran do conto de Camariñas, do que estaban ali na oficina, a muller do oficinista, todos cando se acabou venga na orde, que se daba o que dos barcos estes que fixeron, que estaba metido nese mundo, cada un, bueno, mira, eu vou facer 10 barcos, a muller miña fai 20 barcos, eso non, depois tiña prórroga de un ano ou dous, entón tiñas que comprar un barco que salía diante, dá que vendía o papel, o papel en 1960 daquela, no ano 70. No, bueno, no 70, no 79. Bueno, ahora que está retirado, adícase a facer un traballo fermosísimo que é facer cartografía mariña de toda a costa galega, donde el ponlle o nome aos naufraxios donde estuve pescando, e son cartas mariñas que, se vos interesan, están a venta aquí, podedes falar con el cando acabe esta presentación e que vos las enseño, porque son unha auténtica maravilla, son auténticas obras de arte. O problema é que eu empecé a buscar barcos, dei-me conta que había unha riqueza no mar impresionante, a xente daqui, claro, sabían patrões de por aquí, sabían 3 ou 4 barquinhos cada un no seu puerto, pero non sabían o que non imaginaba eu que era tanto barco no mar, eu sabía que había barcos no mar, porque hai miles de barcos, eu prácticamente jubilei e veados a todos, teño miles de barcos ali, todo, bueno, o traballo deste... Desde Francia hasta Portugal... O traballo deste home... Chega a altura de Berlín, pescando foi recoñecido polos militares en Madrid, non? Chamaronte de... Museo Nova de Madrid. Chamarono porque, a ver, que facía un mariñeiro, que facemos os mariñeiros, facendo este traballo de recuperación de datos. Cando foi en televisión e tal, que no período que Guillermo militar en Ferrol, manto da base naval de Ferrol, mas manto da base naval da Graña. Entón tamén se podía, había unha saliñeira, para comigo tal, de os planos. Dali un mes chamaronme se podía mandar un planos unhas copias ao Museo Naval de Madrid. E eu, non, joder, que lle manden os originales. E fixemos planos, 15 planos, que teñen meus ali. Logo me chama unha vez, dali uns días me chama un señor, a ver, usted sabe, ten que os planos, tal, bueno, e lo que está escrito aquí é cierto. E o señor, o que está escrito aí podrá los tener visto. Pero, yo con ¿quién es usted? Yo con quién hablo? ¿Quién es usted? ¿Quién? Yo soy un pescador. Eu me quedo sorprendido. Oye, un pescador pode ser estas cosas. Pero vamos a ver, señor, se non sabe, era un general. Pero se un pescador sabe que hai no mar, que non se va a saber, non? Os científicos, se había algo que dice, claro, se o pescador é o pescador no mar. Pero cando estaba pescando nun casco, sempre estaba mirando, bueno, que barcos é eso? Sempre me preguntaba, que me enseñaba, por suerte, conocía a todos os patrões de Francia, hasta Portugal, todos os barcos que andaban por aí, conocía o seu. Porque empecé a falar con uns, coñer confianza, con outros, tío, que da Coruña, teño para cando en Villano, pola mañá, no barco de arrastre, o barco de Alpatero está todo no barco, apuntando datos, teño da Coruña, a falar con eles, cando de descanso, con eles. E sempre lle preguntaba, bueno, que barco é este? Cando me enseñaba. Oye, dixe meu pai que era tal, dixe meu abuelo que tal, incluso había algún que xa era sacando xente da bordo, que estaba cando fui ao fondo, e iba notando, pois eran libros moi buenos por Fernando Cortizo, é un libro moi bueno, onde está o nome dos barcos. Bueno, non tanto, este barco, cando un barco vai, un sinestro vai ao fondo, vai con a cebalina, mira, o capitán ten un parte. Morremos tanto, este tal barco, como tinha o nome dos barcos, eu non sabía, tinha o nome dos barcos, joder, este tal barco. Morremos tanto, por aí, aprendendo Patricio, que ten moitos datos. Sí. Bueno, pues nada, Olegario, pois encantado de que me deixaras. Teño que dar gracias ao Olegario polas fotos, porque eu sin as fotos non faría nada, e sobre todo tamén a David, porque David Trillo fez un traballo de antropoloxía durante todos estos anos. Despois nos 30 anos, pero está feito unha antorría. Sí. Está feito unha antorría. Espera un momentiño, quero adicarche un poema
Mira, en este libro hai un poema que ten eu creo que foi escrito para un home, que o fixen para ese home, pero tamén para ti. Chámase Astrónomos de Caladoiros Invisibles. En este poemario está dedicado a un patrón do Gran Sol, amigo meu de Corme, tamén ten 86 anos, chamase Serafín Obrelle. Este home é a hostia, porque mirades en internet e aparece unha foto del con un sextante tomando unha meridiana no Gran Sol. Era destes patróns que corren ao Gran Sol sin saber absolutamente nada e traían os barcos completamente cheos de peixes. Astrólogos de Caladoiros Invisibles, adicado ao señor Olegario de Sardiñeiro, patrón do Jordi. Atravesamos a cegas a línea incerta do horizonte, a cartografía invisible de mares sin coordenadas, o tempo oculto en reloxos sin agullas nin calendarios. Coas mans curtidas nun millón de ventos, soubemos trazar os rumbos no papel en branco da ansia, soubemos apuntalar o sextante baixo as estrelas preñadas de peixe, nomeamos coa nosa fe meridianos e paralelos, orfos de apelido, bautizamos fondos sin nación coa nosa bandeira azul e branca, fomos astrónomos na procura de cardumes perdidos no silencio, náufragos da palabra amor, sentenciado nas bodegas baleiras, lobos de mar encadeados ao destino innato dos seus corazóns, presos eternamente dos 360 graus do océano. O señor Olegario. Bueno, ahora vai salir o mellor patrón de Fisterra, pero teño que dicilo así. Este home, aí donde ve. Aportamos que no Este home é un tritón. Fisterra ten un barco, en todos os portos hai un barco mítico. O barco mítico de Fisterra é o Viento y Calma. Aquí o tenes. Non pude... Ese me pasou pola cabeza para pintar o barco de Gerucho. O vento, temporal, a calma, temporal, a calma, temporal, a calma. Despois reconvertirlo en esas baleas maravillosas que son libres, como é o seu espírito, esas baleas Sibarte, non? E lle puxen aquí unha cousa que é incerta, Deus Fisterrán. Este barco é un barco de madeira de ferro, ou non é así? Contanos un pouquinho algo. Ahora, porque lá dentro será de madeira, claro. Non tenho moito que contar, porque unha experiencia como que te hago Jordi ou un baño, eu xa son novo. Estás equivocado, na Coruña, cando vou vender a Centola, ves chegar un barco, un camión que pinta dese color, que saca uns abadexos así, porque este home non te chega. Falta yo, ahora ya máis falta como... Ahora te como a mí. No, aquí está o mellor patrón de Fisterra, unha honra que estés aquí. Mellor non, hai que repartir a pesta. No. Ademais, é curioso, porque ahora os barcos como os del, os maiores de 15 metros, teñen un aparato que se chama AIS, entón, estades dando a situación, ahora xa non tedes secretos. Ahora todo o mundo está controlado, todo o mundo sabe o que facer. Metedes no teléfono, localiza todo, metedes a guía de Corcubión e aí vos sale el con forza, con máis de 10 metros. Claro, non vamos nos plata Corcubión, onde vamos? Bueno, en serio, a verdade é que este é un técnico lobo de mar. Que nos podes contar de... Canto mide o teu barco? Pasa de 15 metros, Sí, 15,36. Bueno, 35 de mar, non, se fora hoxe facía de 14,99 para non meter todo. Pois non, estou a empezar a por facer máis grande, que non facía falta máis grande, pero agora neste momento sí, agora non. Sí. Agora xe me sobra. Que nos podes contar así un pouco de anécdotas do... Porque é que, chico, eu tuve un percance, tuve varios, claro, tuve un percance cando investí con unha pareja. Ai, sí? E, gracias ao paro de programas ao cierre. Investimos así no costado, tumbounos, que aí foi cando dixo, ainda aguantamos algo. Entonces, pero fostes ti que os investiu eles? Sí, claro, eles estaban arriando o aparello, eles empezaron a filar, e nós íbamos pasando, estaba cerrado o borracho, non se vía nin cuarta, e ao pasar investimos así debaixo de unha mura. Este palo de proa aquí, isto, na parte de lá deste bolo, isto, a mala esquina esta do cierre, safáronos, esquivámonos, fomos así casa de lao, e aí tuvemos suerte de caralho, nacemos. E dixían, bueno, ainda aguantamos algo. É moitas historias que tiña que contar, pero... Non cosa alguma máis, non? Bueno, a ver, cando fixamos o cierre no barco, fomos a artilleira, e hai que, sabes que hai que esperar a marea, e tal, non? Entón, chegan a pleamar, o sea, viñan as mareas vivas, e tuvemos que salir. Entón, picou o mar, estaba o mar como unha bola, picou o mar,
E dixo-me Martín, Dios, non pode salir, que picou o Somalia. E logo tiña que estar aquí outros 15 días. Non pode ser. E dixo, non vai salir. E dixo, Dios, tenemos que intentalo. Entón, viñamos, chegábamos ao mar, a verdade que había moito mar. Aquí, se hoxe non fago, a verdade que era fixo. Entón, chegábamos aí á barra, volvíamos por todos lados. Falei, Dios, vou dar volta agora, non é que estou aquí. Metémonos a salir e entrou no mar pola proa e chegou ali medio barco. Tirou-se o barco d'água, aguantamos, e salimos como guiaras. E o das día ballena por eso, non? Decimos que este barco foi construído na Calleira, na desembocadura do río Anllóns. As proas dos barcos construídos na Costa da Morte son casi todas iguales, son proas moi lanzadas, a roda chega hasta arriba prácticamente pulida, e son uns barcos curiosos porque os miras e non eres capaz de distinguir un bordo de outro, a madeira super pulida, e depois os barcos, o carpinteiro que che fixo o barco aquí, Martín, é un mestre de carpintería de Ribeira como copa Sí, non, está claro. Este non foi feito, este é o mellor, Bueno, Martín agora está aí. bueno, Gelucho, canto mide tu barco de eslora? Islora, 1536. Merquei, máis ou menos. vale, merquei 15 metros de liberdade a cambio de ser un escravo do mar. Hipotequei o meu destino ao vento, a calma, as ondas, a marase, os 360 rumbos do compás e as noites debaixo do universo. Merquei 9 metros de océano, o acuario eterno onde os meus soños se misturan entre cardumes e sereas. Firmei contrato indefinido co ceo, buscarían sempre os meus ollos os horizontes e as estrelas. Merquei 15 metros de pan, de suor, de cheirume, de traballo, de paciencia, de escravitude e de honor. Merquei o meu cadaleito, o mar. Merquei a miña liberdade, o meu barco. E merquei o meu soño detrás do timón. Gelucho. A ver, os que sodes de fe coñecedes este tema perfectamente, pero a maioría igual non o coñece. Durante o século XV, Galiza empezou a cazar galeas de forma como que un día artesanal. Salían nas chalupas, persiguen a balea, morrían a mitad deles, sabín, pero bueno. Pero no século XX, aí veñen os noruegos, aí traen os seus barcos modernos, e aí empeza a Costa da Morte a traballar na caza moderna das baleas. Aí se abre a factoría de Caneliñas, empeza a traballar nos anos 50 dunha forma intensa hasta o ano 85, e aquí está este home, 25 anos traballando en un destes barcos, IPSA, Industrias Balleneras, Sociedad Anónima. Que nos podes contar? Que podo contar depois de ver estes 4 lobos de mar? Eu son un lobato. Pero mira, vamos a contar a esta xente unha cosa moi bonita. Nós, na Costa da Morte, as grandes baleas non lle chamamos Moby Dick, todo o mundo está con Moby Dick, a gran balea, Moby Dick, como lle chamamos nós as grandes baleas? Chimáns. Chimáns. Creo que esta palabra non aparece no dicionario da Real Academia Galega, pero é unha palabra da Costa da Morte. As grandes baleas, vos ibades a cazar, non as crías, ibades a polo chimán, non? Casualmente saliu dun home de Malpica, dun contramestre de Malpica. Ai, sí. A palabra chimán. Que nos podes contar de esos 25 anos, así de forma abreviada, da túa vida a bordo dos baleeiros? Bueno, 25 anos non vou a meter contando, senón mi madre, estamos aquí. Pero, bueno, houve de todo, non? A parte de... Mas ben, eu defino a miña etapa no mar de tres formas, de baixura, altura e mercante. Pero o que máis metín foi na altura. A ver, no ano que deixamos no 85, que deixamos de cazar baleas, pois tiñanos unha moratoria xa, xa tiñanos a moratoria dun cupo de 90 baleas por ano, que eran 5 barcos. E daí a empresa se empezou a darlle para baixo, que non lle era rentable, se empezou a cerrar factorías, e nos a facer huelgas, que xa non nos pagaban,
entendes, e nos a facer guerras por aí que a cousa non pintaba ben, xa. Pero ten moita historia eso que... No, a verdad é que, a ver, ahora non se nos pasaría pola cabeza ter barcos para salir a cazar cetáceos, pero aquelas eran outras épocas, había outras necesidades, e hai que recoñecer que a baleira de Caneliñas do de comer a moita xente aquí, porque cada vez que se mataban as baleas e as tríades paternas daban de comer a... Viñan moitas familias. Moitas familias, sí, por suposto, había... Cada baleiro levaba... Os vellos levaban 14 personas, e os novos levaban 16. A balea máis grande que cazaches na tua vida, canto medía? 25 metros. Vale, que calada. Era unha balea azul, Era unha balea azul? Unha balea azul. Hai unha anécdota non da vosa baleira, que a vosa baleira é a de Caneliñas, pero na baleira que había nas Rías Baixas, en Cangas, que colleron unha balea azul de 35 metros e non eran capaces de subila, e mandaron ao baleiro que viñera por ela, que a deixara no mar porque era imposible subir. Cando o baleiro viña de volta, os volveron a chamar que marcharan para outra vez porque a cortaran pola mitad, foran capaces de cortarla pola mitad. E o día que máis baleas cazastedes, cantas baleas? Baleas 4. Cachalotes sí, cachalotes máis. Sí, porque os cachalotes andan en grupo. Igual 8, así. 8 nun día. E bueno, eso era muitísimos cartos. Pero hai moitos anos, Sí. Estou che falando dos anos 50, Sí. Anos 50. Bueno, desta lámina, quero vos dicir unha cousa. Eu teño na mente, na retina, de cando empecé a mar con meu tío, en un barquiño que depois vou falar del, o remolcador que trouxo das Rías Baixas de Marín a 3 baleiros. Me supoño que sería despois do ano 85, moito despois, porque estaban amarrados, porque non se podía salir a cazar baleas, non? Se puseron a despedazar o baleiro aquí, porque en un momento que o porto dedicouse a desfacer barcos. Pero enteráronse os noruegos, viñeron precisamente a por este barco, o Iseun. E ora, eu aquí xa o metín. Este barco, antes de chamarse Iseun, chamábase Southern Actor. E viñeron a por el, e ora metedes ese nome en internet, Southern Actor, e ora mismo é un dos mellores museos. Con eso vos quero dicir que outro caso máis de negligencia, de como non cuidamos o noso pasado absolutamente para nada. Eu estou na Coruña e a verdad que quedo alucinado daquela frota que coñecín cando entrei no Porto do Muro e que non queda absolutamente nada. Ahora ainda temos os restos dunha factoría da que se podía facer un museo que creo que podía ser o mellor museo incluso a nivel europeo dos cetáceos. Podíamos rendir un gran homenaxe, pero non o queremos facer, deixamos que se pudra día a día, e así é que lle preguntas aos nenos, lle comentas aos nenos que aquí un día se cazaron baleas e non teñen absolutamente idea, e si saben de Gran Hermano ou destas cousas que non teñen nada que ver con a nosa cultura e que nos están corrompiendo a cabeza completamente, non? Bueno, vou dedicar un poema que creo que ademais está feito casi exclusivamente para ti, e cando escribín titúlase precisamente Caneliñas, e di así: nas marxes desta carta unha balea azul sobrevive a dinamita dos arpóns. A lúa deixa ao descoberto os almeiros no calendario, as puntas do compás atravesan isobáticas clandestinas, arde a noite nos ronseis cruzados na rañeira, nas cofas dos baleeiros hai marcados coa navalla pentagramas de cantos en baixa frecuencia, nos areais a quilla abandoa rémoras que fican soas o pairo dos argazos. Os rumbos nesta carta teñen a dimensión do abecedario. No tempo de silencio, o son dos espiráculos rompe a melodía do chapoteo. Os mariñeiros amarran nas cornamusas os fíos da alba. Gracias. Hasta mañá. Explicarvos esta danza dos polvos, unha palabra que hai aquí, a danza da mensuada.
É flipante que esta palabra aquí están todos os mariñeiros de Fisterra, de Corcubión, de Sardiñeiro. Cando vamos a virar as nasas por primeira vez, vamos mirar a mensuada. Despois, cando viramos de segunda vez, é dando o lance. Por eso que quisen recoller nesta lámina e chamarlle así esa palabra tan bonita que é casi exclusiva da zona de Cee, Corcubión e Fisterra. A carta baleeira de Fisterra. Baleas que pasan por aquí todos os anos. As baleas azuis que están entre as rías, que poden chegar a medir ata 30 metros. As baleas francas que pasaron, non se sabe si pasarán algunha vez. Ahora mismo están extinguidas no Atlántico Norte pola caza que lle demos os galegos, pero sobre todo os vasos que chegaron a cazalas ata Canadá. Os cachalotes, eses grandes cetáceos con dentes, porque as baleas non teñen dentes, os cachalotes sí, que se sumerxen hasta 1000 metros ou máis de profundidade para coller ese calamar xigante, ese craque, non? As baleas xibarte, o ano pasado entrou unha balea xibarte na ría de Corcubión, as baleas alibrancas que teñen a aleta de color blanco, por eso se chaman así, ou as baleas minqui, as candorcas que pasan moitas veces por diante do Cabo Fisterra, que se poden ver mismo desde o mismo faro, desde terra, e os caldeiróns. Os caldeiróns son chaman de baleas, pero é unha especie de delfín, son odontocetos. Estou impresionado, é unha maravilla veros no mar, porque son super curiosos. Cando estás pescando, achéganse o barco e se poñen así en posición vertical, verdad, Olegario? Poñense así en posición vertical. Eu os teño visto hasta 24 horas, 24 horas seguidas en posición vertical, mirando para nós. A carta baleira de Fisterra. O barco de Mario, non sei se está aquí Mario, non veo, Mario de Sardiñeiro, un barco precioso que chegou alá no ano 91. En este barco anduve eu, pescábamos un peixe tamén, que lle chamábamos en Fisterra o ministro. É o único sitio de toda Galicia que ten ese nome é en Fisterra. Acá andábamos o ministro, unha especie de tiburón que pescábamos a 1500 metros de profundidade no cantino. Un peixe, un oficio realmente porco, porque un tercio dos tiburóns é fígado. Tiñamos que coller os fígados un por un e metelos dentro de uns bidóns. E igual viñamos do mar, a proa tiña igual 10 ou 15 bidóns. Co barco así, igual viñamos de 2 días. Despois, era un peixe que había que pelalo, ese aceite do fígado, que era moi bo pas mans, solía queimar moito a rupa de agua, e a rupa de agua non duraba nada, era un oficio tremendamente asqueroso. Pero bueno, era o oficio de ganar cartos. O bidón xa daquela, o bidón de aceite estaba a 250.000 pesetas. Un bidón de aceite de 250 litros era o troita. Aquí, a ver, si aquí vos falo de maneira poética, aquí teñemos que falar de un mar realmente tremendo, pero tremendo netas grandes. Este foi o barco no que embarquei o Gran Sol. En este barco anduven de costa e tamén anduven de capitán. Fui a facerlle 2 mareas o relevo o pesca. Estuve en casi 4 anos Gran Sol, Irlanda, Inglaterra, Islandia, pois xusto o sur de Islandia, o noroeste de Inglaterra, aí está unha pedra pequena moi parecida ao centoro de Fisterra que se chama Rockall. Vos metedes en internet Rockall e vos sale. É o cumio de un volcán en extinción e no ano 99 o buque oceanográfico inglés, non me acordo do nome, mediu onda máis grande xa máis medida, 30 metros. Eso, estar pescando Rockall era unha ruleta rusa. Eu collín temporales neste barco. De feito, cando embarquei, que fun coller a Fleetwood a un porto inglés ao lado de Manchester, o barco tiña un motor principal de 1045 cabalos, un Deus, xa tiña o barco 40 anos. Tiña 2 auxiliares, pero arriba tiña un motor auxiliar tamén. Eu lle preguntei chamoume a atención porque era un motor pequeno, un Dieter. Eu falei co jefe de máquinas e lle dixen, ese motor, bueno, ese temos por se nos fixera falta, tal, pero non funciona. E logo, é que non sabes o que pasou, que a marea pasada tuvemos un golpe de mar tan grande, que tuvemos unha escora que nos entrou agua de escape nos entrou agua polas chimeneas. Estuvemos a punto de dar volta cando me dixo eso, dixo, Dios mío, onde estou metido? Efectivamente, despois embarquei no barco e sentín os golpes de Rockall, esas ondas
vagabundas, esas ondas que non as esperas, que de repente estás traballando con forza 8 e che ven unha onda tremenda. No tempo que estuve eu ali, fuixe a pique o Hansa, un barco galego que era compañero noso. A mitad dos tripulantes morreron, a outra mitad creo que o recolleron porque tiñan uns traxes de supervivencia, que eran uns traxes que nos mandaban ter en estes barcos que prácticamente cubrían todo o corpo menos a cara. Bueno, fixen os meus cartiños, doume para xuntar para comprar o billar, o meu barco, que está ali nunha lámina. Deixeino. Cando deixei, o patrón de pesca do barco, Amoedo, cambiou de compañía e se foi para o Cibeles. É o que vos digo eu, que era unha auténtica ruleta rusa, porque o Cibeles desapareceu, así sin máis, desapareceu un día, 2 días, e aí apareceu o Cibeles ao cabo de 3 días cos cristales da ponte rota e sin ningún aparato funcionando, é dicir, completamente a deriva. Foi unha suerte moi grande que tuveron. Digo-vos que é un sitio onde hai uns bois ao lado da pedra, así, uns rodaballos, bacalao, nos andábamos ao rape, a raya tamén, con rascos, pero digo-vos que é un dos sitios máis tremendos que vos podedes atopar na vida, porque é un sitio que hai moi pouco calado. Estamos falando de 60-70 brazas no medio do océano, con esas olas, con ese tan pouco calado, esas olas que se forman no medio do Atlántico. De feito, na Coruña poucos barcos iban a rogar. Eu embarquei en este para probar, e non solamente estaba como vas ao Gran Sol é unha marea de 15, de 16, non, aquí estábamos, teño estado hasta 104 días. Entábamos a terra a facer combustible aos portos irlandeses de Kiribati ou Escocia, pero quero vos dicir que bueno, foi unha etapa que me serviu para coñecer ese mar maior e esas ondas que facían realmente tremer o barco inteiro. Vos non vos podeis imaginar o que é ver esa onda que che van rompendo desde medio kilómetro, e como retembla o barco, como os cristales da ponte, porque os cristales da ponte son un material especial. Bueno, aquí está outro barco mítico de aquí, o barco máis bonito, para min, o barco máis bonito que tuvo Corcubión nunca, que foi o Júpiter II, construído en Ponte do Porto. Bueno, aquel barco, a verdade, que era unha maravilla velo camiñar. Xa non queda nada del. Estuvo, cando acabou a súa vida laboral, levárono para o Museo de Marcelo Castro en Corcubión. Ali deixárono a intemperie. Eu sempre digo, se sacas un barco do mar, teste que facer responsable do que vas a facer. Non se pode sacar un barco do mar, metelo en terra e non cuidalo, porque un barco ca auga da chuva, ca auga doce, en 2-3 anos acaba padecendo fío que pasou, non? E bueno, esa para rematar, aquí, o barco máis bonito de todos, non? Aquí, en este pobo, en Cee, hubo unha carpintería de Ribeira, a carpintería de Pedro de Montañesa. Non aparece nos libros de texto, debería aparecer nos libros de texto que en Cee hubo unha carpintería na que se fixeron 20, 30, 40 barcos de hasta 16 metros. Pedro era un rapaz de Abeleira, do concello de Outes, que despois de levar un golpe na Guerra Civil, quedouse a traballar de carpinteiro, non de carpinteiro de Ribeira, senón de carpinteiro blanco. Traballar era carpinteiro, era ebanista, máis ben. E veu pa Cee, en Cee empezou a traballar na Sícar, e na Sícar nos seus primeiros momentos, en vez de facer barcos de ferro, empezaron facendo barcos de madeira. Aí foi onde aprendiu todo. E desas teleiros saliron auténticas ollas, non? Este barco, aí onde o vedes, o dos hermanas, o barco de Motioico, era un barco que aínda non chegaba aos 8 metros, pero me acordo que era extraordinariamente mariñeiro. Era un barco que eu, cando vía, cando estaba en seco, esa obra viva, ese pantoque, e bueno, desgraciadamente Pedro da Montañesa morreu. Creo que non queda absolutamente nada, nin os medios cascos. É unha auténtica pena, porque, por exemplo, ides a povos como este, como San Cibrao, fixados como é o mundo, como o rota. Co paso do tempo, eu coñecín o carpinteiro que fixo o Carromeiro, o barco do Chino, que se chama Francisco Frá.
ese home foi un home que luitou toda a vida para que o seu esteleiro de Ribeira se mantivera vivo, e agora ides a San Cibrao, entrades ali, é outro mundo aparte, entrades a un esteleiro que parece que leva a traballar, parece que estades no século XIX, bigotas, cabos de antigos galeóns, bueno, a ver, está claro que o mundo ten que evolucionar, pero o que pretendo tamén facer con esta exposición é dar un toque de atención, que o que non temos xa marchou, pero polo menos o que temos, que sexamos capaces de conservalo, porque eu creo que é un traballo maravilloso o que fixeron todos estes homes, estes carpinteiros de Ribeira, estes mariñeiros que fixeron darlle forma a esas fasquías. E bueno, e con isto xa levamos aquí unha hora e pico, e creo que... Sí, creo que xa está ben. Además hai que ingresar algo para redes e para todos estes días. E creo que xa basta. Bueno, pois nada, gracias a Estopa por... No, gracias a ti, de verdad, que foi un luxo, de verdad. Estou moi orgullosa de ti, porque realmente foi xuntar a todos estes lobos de mar, a toda esta xente, e realmente atesorar todos estes conocimientos que vas atesorando, e que, de verdad, tens que darche todos as gracias, porque isto é un luxo, é un luxo. E bueno, gracias a todos os poetas que viñestedes aquí hoxe, compañeiros, patróns por vir, que medre o mar. Que medre o mar.